Vale, vamos a ver neste pequeno vídeo o funcionamento no XSD do que serían as claves. Se nos acordamos cando falábamos de TDS había as claves únicas, os IDs, e depois falamos de IDREF. Aquí en XSD vai ser moito máis completo todo ese funcionamento. Entón aparece pois as claves primarias que van a ser nosas key, os elementos únicos, e aparecen as claves referenciadas, as key ref, que podemos asociar ás claves foráneas de base de datos. Para explicar isto, bueno, botades un vistazo aos exemplos, pero para explicar isto vamos directamente a un exemplo. Vamos primeiro intentar entender a lógica. Eu teño na miña empresa, estamos traballando en XML dunha empresa, teño un departamento, o departamento ten un código, IFC, contabilidade, vale, ten sentido pensar que eu non debería de poder ter o mesmo código dúas veces. Entón, isto xa o vimos noutro vídeo anterior, o código debería de ser unha clave primaria. Se nós pensamos a nivel de base de datos, para nós o departamento teria unha clave primaria que sería o código, onde temos IFC, temos outro departamento código que sería con. Isto nun vídeo anterior xa vimos como se definían os valores únicos. Bueno, pois para nós este elemento código, se o comparamos con base de datos, sería a nosa clave primaria da tabla departamento. Xa vistes que se repito, se poño o mesmo código, pois non me pode validar. Xa miraremos despois a estrutura como está feita a sintaxis no XSD. Pero a idea é esa, o departamento vai ter un atributo elemento código que vai a ser único, que vai ser a miña clave primaria. Cando facemos claves primarias a nivel base de datos, facémolo ben para que non se nos repitan valores, pero tamén o facemos a maioría das ocasións porque vai haber clave foráneas noutras tabuas que me apunten a estes valores. Neste caso sería outra tabua que nos podíamos tratar sería empregado, é dicir, eu teño na miña empresa, teño unha tabla de departamento donde código sería a miña clave primaria, e agora teño un empregado. Cando eu dea de alta un empregado, neste caso Xoel, indique o valor do departamento. Aquí a información do departamento está incluída como elemento, podría ser como un atributo. Cando diga departamento ten sentido que só poida meter os valores que temos aquí. En vez de poñer aquí con, se poño un cam, pois vai me decir que non se pode validar. Vale? Por qué? ¿Por qué? Porque precisamente estamos tratando, vamos poñerlo aquí, agora me dice que sí que se valida. Eu necesito poñer departamentos que teña definidos, non podo inventarme departamentos que non estean. É dicir, hai dúas cousas. Por unha parte, a clave primaria, que me garantiza que estes valores non se me van a repetir para o departamento, e por outra parte, pois pos empregados serían as claves foráneas. Preguntades moitas veces, aquí podese repetir con? Aquí podese, sí, por suposto que se pode repetir con. É dicir, eu unhas claves foráneas eu podo ter moitos empregados que traballen neste departamento. O que non podo poñer é un departamento distinto que non teña definido. É dicir, non me pode validar isto porque este departamento, este empregado non pode estar nun departamento que non existe. Entón, agora, xa que entendemos, vamos poñer como estaba antes, xa que entendemos, temos dous empregados e temos dous departamentos, bueno, os empregados que fose. Vamos a ver como trasladaríamos isto o noso XSD, porque no XSD onde imos a indicar estas condicións. Vamos ao XSD, facemos como sempre, vou a resumir, vamos a reducir xa como estamos sempre, temos un elemento empresa, deixa de guardar os cambios, o elemento empresa co que empezamos co desglose do elemento empresa. Antes non, xa vamos directamente, vamos ver a estrutura como estaría. A empresa vai a ter unhas clave primaria e vai haber unha, vámoslo pensar así, sempre pensando en basados, temos unhas claves primarias e unhas claves foráneas. En calquera caso, eu cando fago a empresa vai ser un elemento complexo, estamos de acordo con eso, non? Témolo aquí, a empresa vai ser un elemento complexo formado por unha secuencia de que? Vai ser unha secuencia de empregado, vámoslo poner así, primeiro vou cerrando as outras cousas xa para que non se vexan tantas, non me deixa ampliar isto, temos aquí a secuencia dun elemento empregado, de tipo empregado, podemos ter hasta 200 empregados, teño un elemento departamento, tipo departamento, que pode ter máximo 8 departamentos. É dicir, esta parte que estades vendo aquí está trasladando esta estrutura. Teño unha empresa que pode ter empregados e pode ter departamentos, está como secuencia, isto significa que eu podo ter empregados hasta 200, de haber outro empregado tería que metelo a continuación deste, porque primeiro vamos a meter os empregados e depois ven a secuencia, o sea, despois ven o tipo o departamento, entonces temos unha secuencia de elementos empregados, cantos hasta 200, e despois unha secuencia de elementos de departamento, cantos hasta, 8. Agora, entendemos que o tipo de empregado de departamento ímolos definir, témolos definidos aquí abaixo, cando fales de tipo de departamento vai ser unha secuencia dun nome e dun departamento, e
E cando fales de tipo de departamento vai ser unha secuencia dun nome e dun código, que é esta estrutura. Cando me fales dun departamento vai ser unha secuencia dun nome e un atributo, e cando me fales de departamento vai ser unha secuencia dun nome e departamento. Entón, esta parte xa controlábamos de antes, temos unha definición do tipo de dato tipo departamento, temos unha definición de tipo de dato tipo empregado. O que nos queda é, xa temos a secuencia definida, o que nos queda é definir as nosas claves. As nosas claves, para definir a miña clave primaria, acordamos que dicíamos que en departamento isto iba a ser un valor único, vale? Entón, para definir a miña clave primaria, xs dos puntos que hai. E poñemos o nombre a clave primaria igual que faríades en base a datos. Vale, esa clave primaria que lle pasa? Igual que fixemos cando falábamos no vídeo anterior, temos que indicar onde está esa clave primaria. E vai estar no elemento que a contén, neste caso departamento. A clave primaria está no elemento departamento. No caso que vimos antes, cando falábamos dos elementos únicos, a clave primaria era un elemento que estaba dentro do departamento. Aquí está no departamento e é o atributo código. Como facemos referencia ao atributo? Con un arroba. É dicir, estou dicindo, mira, hai unha clave primaria que se chama departamento único, que vai afectar, o sea, que está definida no elemento departamento. Se fora en base de datos, sería, crei unha clave primaria, departamento único, na tabla departamento e no campo código. Aquí, nos, para representar o campo, é arroba código. Arroba porque nos estamos referindo a un atributo. E os atributos en XPath, en XML, representan un arroba e un nombre do atributo. Entón, estamos dicindo arroba código. Isto é a miña clave primaria. Agora ven a miña clave foránea. Isto é unha ventaxa respecto aos DTDs. Vou a definir unha clave foránea, ca mesma lógica. Como lle vou a chamar? Chámolle departamento. A quen está apuntando esta clave foránea? Nos sempre que apuntamos a unha clave primaria. En base a datos, pois aquí, esta clave foránea apunta a unha primaria. A cal? Ao nombre este que lle acabo de dar. É dicir, estou definindo unha clave foránea que lle chamo departamento, poderlle chamar como queirades, apuntando a este departamento único. E onde se aplica esa clave foránea? Onde se aplica? Pois temos que aplicala onde? No elemento empregado. E fixadevos aquí, que en empregado, no empregado, pero fixadevos como fago referencia ao elemento onde se aplica. XFielPath departamento, xa non hai arroba código. Por qué? Porque estou tratando con un empleado que teño aquí dentro, con este elemento. Teño que facer referencia a este valor. Entón, isto é a forma de decir, primeiro, definimos unha clave primaria, decimoslle en que elemento se vai aplicar, neste caso a clave primaria é un atributo, pois xpath arroba código. Decimos a clave foránea, como se vai a chamar, a que clave primaria está apuntando, en que elemento se vai a aplicar e cal é o campo no que se vai a aplicar neste caso. A ventaxa de XSD é que me permitiría crear outra clave primaria, por exemplo, neste exemplo podría ser, pois non sei, imaginemos que tuvese un teléfono, podría crear unha clave primaria para o teléfono, podría crear varias claves foráneas para outros elementos, podría ter outra clave foránea que apuntase ao mismo, igual que en base de datos. Vos en base de datos podes ter claves foráneas que apunten diversas claves foráneas nunha tabla que apunten a distintas claves primarias. Aquí poderíamos facer todas as combinacións. E con isto máis ou menos un exemplo básico de como funcionaría as claves primarias e claves foráneas en XSD.